Bo día a todas e todos. Son Maruxa Suárez Cotelo, a nova concelleira de festas. Pero esta vez, en vez de estrearme desde o palco, recíbovos aquí, neste recuncho que durante o longo confinamento que vimos de vivir permitiume seguir en contacto coas cativas e cativos a través dos contos, e que veu traer á miña vida unha nova rutina neste tempo extraño. Recollo con orgullo o testemuño de Mara Iris, que deixou ben alto o listón á fronte desta concellería. E xusto este ano, que me toca debutar como concelleira de festas, non podemos celebralo San Xoán. Ou, polo menos, non podemos celebralo como sempre, nas barracas, nas verbenas, enchendo as rúas... Bueno, despois de todo vivido, temos a grandísima sorte, algunhas e algúns, de poder celebralo en familia, coas persoas que nos importan. E xa o di o refrán: máis vale pouco e ben gañado que moito e mal logrado. Este ano toca outro San Xoán, o de manter as distancias, o de extremar as medidas de hixiene, o de celebrar sen arriscar, porque nada hai máis importante que preservar a saúde, a nosa e a das persoas que nos rodean. Pero, bueno, aproveitando que estou aquí neste recuncho dos contos, vouvos contar por que cheguei a ser concelleira de festas. E non, isto non empezou nas eleccións municipais do ano pasado, senón moito antes. Empezou o 25 de xuño do ano 1956. E non botedes contas, que non son tan velha. A miña avoa materna desfrutaba do baile de San Xoán, o 25 de xuño. Bailou e bailou e bailou, e cando chegou á casa, empezou cas dores do parto. Miña nai naceu o 26 de xuño de 1956. Anos despois, outra moza, tamén encinta de 9 meses, bailou e trouleou durante todo San Xoán. Era a miña nai. Ela estaba convencida de que eu nacería o mesmo día que ela, o 26 de xuño. Pero eu, que era máis lista, pensei no mellor. Esperei a xullo, coa idea de vir a este mundo e, tendo vivido todo o San Xoán, pois bailado desde o ventre de miña nai. Se nacera o día 26, de seguro perdía a metade. Con todo isto, quero vos dicir que levo San Xoán no sangue.
por herdanza materna, e no ADN por ter nacido no mellor lugar para vivir. Con estes antecedentes, era ben seguro que me tocaría de algún xeito formar parte da historia do San Xoán. Bueno, rematado o conto, que espero que vos gustara, toca volver á realidade. Este vai ser ano de festexar en familia, de reunirnos coas nosas e cos nosos ao redor das fogueiras. Máis cativas, certo, pero igual ou máis desexadas que outros anos. Sei que tendes ganas de normalidade, porque eu tamén teño gana diso. Pero este ano temos que facer un esforzo para que despois deste 2020, que todos recordaremos para sempre, cada San Xoán que veña sexa o mellor das nosas vidas. Sodes coñecedoras e coñecedores que este ano o orzamento das festas repartiuse entre os sectores máis crebados por esta crise e tampouco hai alumeado das festas. Pero queremos que se saiba que estamos en festas e por iso vos animamos a que adornedes as vosas fiestras, balcóns, portas, con banderíns, flores, fieitas, espadanas e, ademais, se o facedes e nos enviades unha foto, teredes un agasallo seguro. Ata o 28 de xuño podedes enviar fotos. E, ademais, entraredes nun sorteo dos bonos de Carballo, que sortearemos entre todos os participantes, que, por certo, xa empezades a ser moitas e moitos. Moitas grazas por participar nesta iniciativa. E xa que falamos do 28 de xuño, que é o último día para entregar as fotos das fiestras e as entradas ben bonitas, aproveito tamén para lembrar que é o Día Internacional do Orgullo LGTBIQ+. O día que se escolleu para dar visibilidade a loita pola igualdade e a dignidade das persoas gays, lesbianas, bisexuais, transexuais. Sabedes que cando se pon un día se marca unha data no calendario para festexar algo é porque eso necesitamos que se visibilice, vale? Porque hai algo que non está ben. Aquelo 28 de xuño é ese día. E se mirades estes días para a Casa do Concello, veredes ondear a bandeira coas cores do Arco da Vella. Bandeira que poderíamos actualizar con unha franxa marrón e outra negra para recordar, sobre todo estes días, bueno, xa vedes nos medios, a longa loita contra o racismo, outra causa xusta que non podemos nin queremos deixar de apoiar. Pero nestas datas tan simbólicas para Carballo tamén quero pedir o voso apoio e o voso aplauso, porque o meu, dende logo, xa o ten, para a Comisión de Festas, un grupo renovado, este ano super renovado, que afrontaba con moita gana, ilusión e ideas este San Xoán 2020 e que non puido cumprir o soño do gran reto que é facer unhas festas para un gran pobo como a Carballo. Para eles, para elas e para todas as persoas que ao longo da historia, que é moi longa, según falei onte con Evencio, e fixeron posible que celebrásemos o San Xoán, o meu recoñecemento e o agradecemento máis sincero. Sobre todo desde este ano, que estuve metida no allo e sei o gran traballo que é. E no nome de todas elas e todos eles, vai vos falar agora o presidente da Asociación Cultural San Xoán, Sergio Varela. Boas festas e longa vida ao San Xoán. Bueno, Varela, dende a comisión deste ano de pillar a presidencia da Comisión de Festas do San Xoán para sustituir a María Xosé, que durante os seus anos que estuvo fixo unha labor moi boa, de compañerismo, de actitude e de seriedade. Pois, bueno, teño que decir que este ano, despois de añadirse bastante xente nova ao tema da comisión, pois a verdade é que, bueno, despois de ter un montón de traballo feito e avanzado para intentar dar unhas festas o mellores posibles para o Concello de Carballo, pois nos vimos truncado todo o traballo por isto que realmente a vida moitas veces ponnos en situacións difíciles que hai que solventar con unhas decisións difíciles, de tema de suspender festas, sobre todo porque é o tempo de desconexión e onde todo o mundo pode divertirse. Pero, bueno, neste caso intentaremos, para o ano que ven, cos membros novos da comisión, intentar dar unhas festas boas,
sobre todo dalas, porque eso quere decir que saldremos de todo isto como pé, e xa digo, intentaremos facer o posible para que as festas dos anos vindeiros sean polo menos do que Carballo merece, non? Neste caso. Indudablemente, este ano teremos que pasar as festas, como xa dixen noutros sitios, en plan particular, cada un que o faga o mellor posible, dentro das responsabilidades e das pautas que marca o goberno ou esta propia pandemia que estamos sufrindo, e intentaremos, xa digo, divertirnos a nivel particular e non por eso perder a esencia do tema do San Xoán de Carballo. Xa digo, pouco máis hai que dicir cando nesta situación tan difícil que estamos pasando, pois combinar festa con esta situación é complicado, non é sinxelo neste caso, pero bueno, farémolo o mellor posible e dentro das posibilidades que nos marcan. Non perdamos o espírito festivo, é difícil mantelo nestas circunstancias, pero coido que nos próximos anos intentaremos dar cabida a todo isto para que todo o mundo se divirta e viva o San Xoán como realmente o ten que vivir. Pola miña parte, xa digo, nada máis, non pouco máis podo decir porque realmente a comisión sempre intentamos facer o mellor posible o traballo que temos que facer, pero bueno, neste momento, ahora mismo, vímonos truncado todo isto, non dá unha sensación de fracaso, pero sí dá unha sensación de doer, máis ben por non poder ofrecerlle a xente todo o que levamos traballado. E nada máis, pola miña parte. A verdade é que estou contento, dentro do que hai, de ser o presidente. A verdade é que xa levaba bastantes anos na comisión, é unha cousa que me facía ilusión, pero que sí teño que decir é que recomendo os que se queiran sumar para este tipo de agrupacións que se asuman e que intenten axudar o máximo posible. Como xa pasou este ano vindo, moita xente nova e unha comisión moi renovada. E nada máis, pola miña parte, felices festas, bo San Xoán, entre comillas, pero, bueno, divírtanse e páseno ben. Un saúdo e bicos a todos. Bueno, disculpade que tiñamos o micro desconectado. Isto é a proba de que estamos en riguroso directo e esta é unha das consecuencias do directo. Estamos co pano da Plaza do Concello de fondo, unha praza que tamén tiña que estar presidido polo palco da festa, que tiña que estar disfrutado por todas as persoas que veñen ao San Xoán a estar nas verbenas, no bule-bule da nosa vila, do noso concello, e estamos aquí vivindo unha nova realidade que é un San Xoán diferente. Este San Xoán que sempre se vive de maneira especial. Prova delo é que Carballo
temos recibido algo máis de 700 solicitudes para cachelas, para sardiñadas, para cocidos desta noite, non? Iso é un bo indicador de que queremos estar coa familia, cos amigos, con quen queremos, con quen compartimos esa amizade, esa rúa, ese barrio, non? En esas 700 cachelas diremos que Carballo arde, como ten que arder día a día o corazón da xente, como ten que arder o noso sentimento con Carballo. Eu lembrar que o noso carballés máis ilustre, que foi Alfredo Brañas, xa hai máis de 100 anos, fixo un poema dedicado a esta noite de San Xoán. Que pasa nesta terriña? Que pasa? Que ha de pasar? Que esta noite tan garrida, esta é a noite de San Xoán. A noite das aventuras, do lume, do rebuldar, dos aquelares das bruxas, dos escomenzos de Bran, das misteriosas consellas das verbenas para bailar, das parrandas pola vila, en fin, desta festa ideal en que se encerran os usos do pobo de miña nai, libre e solto noutros tempos, triste escravo no actual, pobo que dá nesta noite un berro de libertad. Libertade para todas as persoas que queremos outro mundo mellor, outro mundo no que nos poidamos abrazar, que nos poidamos chegar, estar cos amigos, cas persoas que queremos, poder celebrar que a rúa é un espacio compartido. E para iso tamén disfrutemos da noite de San Xoán, poñamos nas nosas fiestras, nos nosos balcóns, nas nosas entradas das portas das rúas, esas ervas de namorar, eses bilitroques, espadanas, esas ervas que nos farán vivir esta noite de xeito especial. Vemos que nos está a seguir xente de Carballo e de outras moitas latitudes, desde Suíza, a quen mandamos non unha forte aperta a todas as persoas presentes e ausentes, aqueles que por circunstancias laborais e de traballo non poden estar en estas datas con nós, aqueles que por estas situacións tan especial non se poderán desplazar a Carballo, pero a festa ten que ser un espacio compartido, un espacio onde todos nós sigamos tendo o noso corazón carballés, onde ese Carballo de sempre siga latexando e siga superando as dificultades. Tocounos unha moi grande que superar, pero, desde logo, desde aquí, desexar a todos e todas vós un feliz San Xoán e que os próximos que veñan sexan San Xoáns de celebración, de convivencia e de estar ca familia e cos seres queridos. Boas festas, malia todo. Superaremos as circunstancias. Seguiremos facendo de Carballo un bo lugar para vivir. Seguiremos facendo de Carballo ese lugar que nos dou o cariño na man de quen nos viu medrar, no colo que nos agarimou, naquela xente que sempre quixo que isto fora o lugar onde paseáramos e onde estivéramos cos seres queridos. Boas festas, que o lume do San Xoán permaneza sempre nos vosos corazóns.